Non Calamos Radio Castro. Benvidos e benvidas a Raíces ao Mic, un podcast onde as voces da tradición se xuntan co presente para contar quen somos. Eu son Alixa e estou encantada de guiarvos por esta viaxe sonora e emocional. Eu son Lidia. Hoxe imos explorar algo tan vello como poderoso: a oralidade, as historias que pasan de boca en boca, esas que non están escritas, pero que sobreviven ao tempo. Historias que cruzan xeracións, culturas, camiños. Desde Galicia, onde a néboa agocha lendas entre as pedras. Até o Himalaya, onde o silencio das montañas tamén conta. Porque todas as culturas teñen contos, e quen conta tamén se conta a si mesmo. Alixa, ti que vés de Paquistán, que historia che marcou de nena? Si, lembro unha que me contaba meu pai nas noites sen luz. Falaba do Simurgh, un paxaro tan sabio que só aparecía cando toda a xente se unía para buscar a verdade. Dicía que era como un espello colectivo, sabes? Como se cada un levase un anaco da historia dentro. Si, exactamente. E ti? Pois na miña casa sempre falaban da moura encantada que vivía nunha fonte. A miña avoa dicía que se lle levabas un cacho de pan quente e lle cantabas unha copla, podía curar calquera tristeza. Si, curar as tristuras. Iso é precioso. Ti intentaches velo? Si, moitas veces. Pero máis que vela, sentía que ela estaba alí, no vento, na fonte, no pan quente mesmo. Ese é o poder da palabra, non fai falla ver, só creer. Ademais, contar historias é un acto de memoria, pero tamén de resistencia. Totalmente, sobre todo cando estás lonxe da túa terra. Cando compartes unha lenda ou unha canción da túa lingua, estás dicindo: "Non esquecín quen son". É como plantar unha árbore onde estás, mesmo que sexa en terra allea. E cando alguén escoita esa historia e se emociona, é como se esa árbore botase raíces tamén no corazón doutro. Non che parece que ás veces unha historia é máis verdadeira cando a contas con emoción que cando a escribes? Si. Sabes por qué? Porque vai directa ao corpo, á pel, non pasa polo filtro. Si, claro. Moitos pensan que xa non se contan historias, pero non é certo. Cambiou o formato, iso si. Agora hai vídeos curtos, podcasts como este, directos e mensaxe de voz. E sabes que? Cando alguén conta unha historia na súa voz, sen filtros, algo máxico pasa. Escoitamos e conectamos. E se esa historia é real ou sentida, queda dentro. A oralidade non está morta, só mudou de roupa. E as novas xeracións? Crees que valoran isto? Eu creo que si, quizais non sempre a chaman oralidade, pero cando cantan unha canción herdada ou contan algo da sú avoa, iso é tradición viva. Imos facer unha pregunta difícil. Se só pudieses conservar unha soa historia, cal sería? Uf, pois eu escollería unha historia que ensina a resistir, que diga: non estás soa, a túa voz importa. Eu guardaría unha historia de encontro. Desa vez que alguén me contou algo do seu país e sen falarmos a mesma lingua sentín que nos entendíamos igual. Iso é o máis marabilloso da oralidade, que non entende de fronteiras, só de emoción. E ti que nos estás escoitando, cal é a historia que levas dentro? Un conto, unha lembranza, unha canción ou mesmo unha frase que che dicían sempre. Envíanola, queremos escoitarte porque a túa historia tamén importa. Este é o espazo para voces pequenas, esquecidas, rebeldes ou soñadoras. Grazas por estar connosco en Raíces ao Mic. Ata a próxima.